Continuamos logo co relatorio de Miguel Anxo Rodríguez. Miguel Anxo Rodríguez é profesor da Universidade de Santiago de Compostela e é especialista en arte contemporáneo e teoría da arte. Ben, as súas investigacións pues, enmárcanse na historia social da arte da segunda metade do século XX e, dentro deste marco cronolóxico, desenvolveu traballo sobre a escultura contemporánea, as institucións de formación artística e as relacións entre arte, ideoloxía e políticas culturais. Pues, ten publicado en revistas da Universidade de Granada, Autónoma de Madrid, Universidade de Barcelona, UNED, entre outras. E é, ademais, tamén coeditor de Espazos de Creación Contemporánea, Canales Alternativos de Creación, Una Aproximación Histórica e Novas Narrativas na Historia da Arte Contemporánea. Ben, Miguel Anxo publicou un moi interesante traballo, que é un pouco do que vai a falar neste relatorio, na revista Hermus, unha revista de museografía universitaria, sobre as mulleres artistas en as coleccións dos museos galegos, un análisis del presente, un traballo que foi publicado no ano 2022, onde analiza de un xeito realmente moi pormenorizado e moi científico a presenza das mulleres artistas nas coleccións dos museos públicos galegos e si estas ten reaccionado ante, digamos, un pouco ante os debates tamén dos últimos anos en torno ás cuestións de xénero. Así que, bueno, moitas gracias por aceptar a invitación de estar aquí e tes a palabra, Miguel Anxo. Moi ben, bueno, pues, moitas gracias. Gracias, Rosario, gracias, Sofía, tamén polo convite para falar no Consello da Cultura Galega e, bueno, pues encantado de estar aquí presentando un pouco esta investigación que sempre, eu creo que unha das cuestións que a veces é un pouco unha necesidade tamén, ¿no? Para os investigadores e investigadoras tamén que un pouco que moitas das cosas que facemos a veces que quedan en sitios moi pechados do ámbito científico, por lo menos que se podan abrir ou difundir e abrir tamén un pouco aos debates, ¿no? Entón, neste caso, pois, nada, pois este foi un traballo que fixen efectivamente hai 2 anos en torno á presencia das mulleres nas coleccións de arte dos museos de Galicia. Entón, bueno, todo isto surdiu así un pouco, así, xa que estou aquí de novo un pouco no Consello, surdiu casi aquí mesmo, no Consello da Cultura Galega, foi un pouco así de casualidade, pero hai, pois creo que no 2021, organizamos unhas jornadas a Garledo, Germán Labrador e eu, sobre o Museo Carlos Maside, sobre o Museo Carlos Maside, e entón unha das persoas que veo era precisamente Inmaculada Real, unha investigadora da Universidade Complutense de Madrid, que foi precisamente pocos días despois casi que me dixo, mira, hai unha publicación, vou coordinar, así sobre de museoloxía, que vai tratar sobre grupos minoritarios presentes nos museos, ¿no? E tal, ¿no? Entón entra tamén a cuestión de xénero, si queres facer algo e tal, e a mí como empezaba a estar picando un pouco o interese, ¿no? Polo tema da presencia das mulleres nos museos de Galicia, que é un dos grandes temas, ¿no? Un pouco de debate nos últimos anos, pois dixen, pois vamos a... Creo que se pode facer algo sobre ese tema, e sobre todo tamén... Pronto vin que era unha cuestión que se podía traballar e que era necesario traballar porque está moi presente a conciencia, ¿no? Un pouco de a conciencia crítica, ¿no? Sobre a falta de mulleres, falta de presencia de mulleres nos museos, pero tampouco hai tantos informes ou tantas estadísticas. Curiosamente, os informes últimos que se teñen feito, sobre todo en caso de colectivos, con asociacións como Mujeres en las Artes Visuales, se centran casi máis nas exposicións, na programación expositiva, ¿no? E se fan estadísticas, fanse estudos de tipo cuantitativo, pero efectivamente, tanto no caso de Mujeres en las Artes Visuales como un informe publicado polo propio Consello da Cultura Galega que coordinou María Luisa Sobrino Manzanares, que tamén participou efectivamente Natalia Poncela, tamén se centraba nas exposicións, non tanto nas coleccións de arte, ¿no? Saludía, en algún caso, algunhas coleccións, pero tampouco era un estudo sistemático sobre o que eran as coleccións de arte dos museos de Galicia, ¿no?
centrábase obviamente no contemporáneo, na arte contemporánea, non? Obviamente, pois estes estudos dan conta, non, un pouco deste déficit, deste desequilibrio, dunha presencia moito máis maioritaria de dos homes nas exposicións, non? Este informe que traio aquí, un pouco a portada, non, en referencia a Arco Madrid, non, que fala do 40%, que a presencia das mulleres ascende do 40%, correspondese un pouco a algún dos últimos informes tamén das mulleres en artes visuales no territorio do Estado español, sobre exposicións de mulleres, e de algún xeito dan conta de algo que xa comentaba un pouco tamén Mónica Alonso, ¿no? Que tamén un pouco esa percepción de que está incrementándose un pouco a presencia, polo menos no ámbito das exposicións, ¿no? Da impresión de que no ámbito das exposicións e na programación de actividades cada vez é máis forte, ¿no?, as cuestións de xénero, os debates que teñen que ver non solamente coa presencia ou ao rescate das mulleres artistas, sino con outro tipo de debates, como, por exemplo, a diversidade sexual e as identidades de xénero, ¿no?, no sentido moito máis amplio, ¿no?, e de algún xeito pues, máis atentos un pouco ao activismo ou procesos máis, por así decirlo, performativos, ¿no?, que teñen que ver coa necesidade un pouco de repensar un pouco as identidades de xénero, ¿no? Pero a impresión, por lo menos un pouco a impresión, é que esta realidade se está facendo como máis forte na programación expositiva que nas propias coleccións de arte. Esa é unha das hipóteses as que partía cando planteé un pouco esta investigación. E, ao final, como moi ben nos recordan as Guerrilla Girls, as cifras son tremendamente explícitas e nos revelan moitas cousas, ¿no? As Guerrilla Girls basean a súa arte, ¿no?, activista, en facer estadísticas, en facer reconto de que hai nos museos, basicamente. O sea, algo tan sinxelo como isto. E, claro, con datos tremendos, ¿no? Entón, bueno, pues, polo tanto, un pouco este estudo, feito, como vos decía, hai 2 anos, que si xa o lixede, seguramente non atopedes moitas cosas novas hoxe, pero este estudo, de algún xeito, se centraba na cuantificación, ¿no? Pero intentaba combinar ese reconto, esa cuantificación, coas impresións das profesionais e os profesionais dos museos, ¿no? Tamén un pouco, aparte de facer un reconto, a información veu do estudo dos catálogos, solicitei ás persoas responsables que me podían pasar información, colaboraron moi amabilmente todas as persoas que traballaban desde o CEGA, o Museo de Belas Artes da Coruña, de Pontevedra, desde a Fundación María José Jove, que está Susana tamén, que, aínda que non é estritamente un museo, tamén me quixen achegar tamén algún caso como a Fundación Rosón ou María José Jove, ¿no?, que son grandes coleccións de arte contemporáneo. E o que se planteou foi un estudo sobre a presencia de mulleres artistas dos séculos XIX, XX e XXI, o sea, o mundo contemporáneo, nas coleccións de arte. Entón, basicamente, era un estudo, sobre todo cuantitativo, pero onde se mesturou un pouco unha serie de impresións, percepcións dos e das profesionais que traballan dentro do museo, ¿no? Tamén para chegarnos tamén un pouco a ese proceso de transformación que intuía, e de feito creo que é unha realidade que se está dando dentro dos museos, ¿no?, e que é especialmente forte, sobre todo nos departamentos de educación, e no departamento e na programación de exposicións, na programación de exposicións públicas, ¿no? Planteaba unha serie de preguntas no inicio, que aquí vos poño, isto está sacado directamente do artigo. Por certo, o artigo está en aberto, se queres descargalo, titulase Mujeres Artistas en las Colecciones de los Museos Gallegos. Entón, de algún xeito, todos estes datos ou moitas das informacións podere desvelar máis pormenorizada no artigo. E facía 4 preguntas no inicio, ¿no? ¿Reflejan las colecciones de arte un tratamiento equitativo en función del género? ¿La política de adquisiciones que han llevado a cabo los museos gallegos en los últimos años ha recogido los debates y críticas sobre la desigualdad de género? ¿Cómo entran los discursos y los debates en torno a los feminismos en el sistema del arte y más específicamente en el ámbito de los museos?
Finalmente, ¿se percibe en los últimos años una evolución positiva y la aplicación de estrategias correctoras? O sea, son una serie de preguntas que, como vedes, van dirigidas por un lado a cuestión da cantidade, da correlación do xénero masculino e femenino, e por outro lado a cuestión de se hai, de se está vendo evolución, de se está vendo unha evolución positiva, ¿no? Na inicio do artigo tamén planteo unha cuestión que creo que é moi importante, na que non me meto, que é un debate efectivamente moi forte dentro do propio feminismo, porque claro, hai que falar de feminismos en plural. E obviamente esta presencia, ¿no?, de que todos sabemos, que todos coñecemos, de grandes exposicións centradas na cuestión de xénero dos últimos anos, tamén revelan un pouco a existencia tamén de outro debate, que é precisamente o tema das identidades de xénero, ¿no? A cuestión de decir, bueno, que de algún xeito plantea deixar un pouco ao marxe tamén esa atención exclusiva á proporción, ¿no?, de homens e mulleres, ¿no? Pouco despois de que saíra o informe coordinado por Marisa Sobrino do Consello da Cultura Galega sobre as mulleres nas artes plásticas en Galicia, pouco despois coincidiron no marco de Vigo dúas exposicións centradas na temática de xénero, que unha era Mulleres no Silencio, que coordinou Sara Sarmiento, que facía unha indagación en profundidade para rescatar nomes de mulleres artistas que foran esquecidas, sobre todo na primeira parte do franquismo, ¿no?, na primeira metade do franquismo, rescatando un material interesantísimo de artistas que foran esquecidas. E, á vez, estaba a exposición de Alén dos Xéneros, que comentaba Alejandra antes, ¿no?, e Celeste, creo, ¿no?, comentaba, ¿no?, Celeste. Que planteaba precisamente a exposición de Ángela Caramés, que planteaba un outro debate, o debate sobre estrategias dentro do feminismo que subvirten de algún xeito esa división, esa clasificación binaria dos xéneros, ¿no? O que planteaba tamén de xeito moi interesante a exposición de Ángela Caramés, de Alén dos Xéneros, isto que se comentou, que comentou unha persona do público, non sei como te chamas, que non sei como te... Iria, efectivamente, sobre decir, bueno, que tipo de materiais consideramos como artísticos tamén, ¿no? Que tipo de materiais consideramos como artísticos e creativos, porque na exposición de Alén dos Xéneros había moitos materiais que tían máis ben que ver coa autoedición, coas pancartas e o activismo nas movilizacións sociais, etcétera, outro tipo de formatos, ¿no?, que creo que é un tema moi relevante tamén de cara a pensar nesa cuantificación e nese reconto final das obras de artistas homens e de mulleres dos museos. Seguramente é unha cuestión para abordar tamén de cara a que vai adquirir o museo, que debe adquirir o museo, ¿no? Bueno, en todo caso, deixei un pouco de lado esas cuestións, pero púsenas un pouco no inicio do artigo porque considero que son relevantes, ¿no? É dicir, bueno, vamos a centrarnos nun dos grandes objetivos da loita feminista, que é o tema da representatividade. Pero hai outros temas moi importantes que non van a ser tratados e que están aí, ¿no?, e que están aí, obviamente. Pois esa coincidencia, pouco despois de emitirse o informe do Consello da Cultura Galega desas dúas exposicións no marco de Vigo, seguramente tamén fai pensar que as institucións sí que están reaccionando, ¿no?, sí que están empezando a reaccionar. A cuestión é ver como reaccionan, ¿no? Facendo un pouco un repaso, no estudo centrei-me nos museos públicos, enda que tamén entraba o Museo Carlos Maside, que neses anos ainda estaba pechado. No ano que fixen o traballo, hai dous anos, ainda estaba pechado. Ahora sigue pechado. E entón, a ver que pasa. Abre un día. Abre un día, sí, efectivamente. Sí, efectivamente. Creí que estaba pechado todos os días. Bueno, disculpa. Sí. Pois o caso é que centréme nos museos públicos de Galicia e tamén acheguei ao Museo Carlos Maside pola súa trascendencia un pouco como proxecto, o primeiro Museo de Arte Contemporáneo de Galicia e dos primeiros de España, un dos primeiros de España tamén, e cunha gran colección de arte e tal. Un dos primeiros apartados que abordei son os museos provinciais e municipais. Museos provinciais e municipais, o Museo de Belas Artes na Coruña, o de Lugo,
o Museo Quiñones de León en Vigo, ¿no? Que son museos que naceron máis ou menos nos mesmos anos, nas décadas 1920-30. Son museos que nacen polo impulso da sociedade civil, de un grupo de burgueses, e que reciben doazóns de obras que van conformando tamén un pouco esas primeiras coleccións. A presencia xa de obra de artistas no século XIX e principios do século XX é moi importante e sigue sendo a día de hoxe casi o núcleo destes museos. As coleccións do século XIX e principios do século XX. Non solen chegar moi ata o final, non, do século XX, pero algo teñen. E atopamos casos significativos, como a presencia de algunhas mulleres recurrente, son figuras importantes como Carmen Corredoira, que vemos aquí na imaxe, ou Lolita Díaz Baliño, por exemplo, que eran artistas que sí que tiñan a presencia destacada nestas coleccións e incluso na vida expositiva de galega deses anos. Efectivamente, eso plantea a cuestión dos espacios desa feminización dos lugares da cultura. Era bastante habitual ver esta presencia de mulleres artistas en espacios expositivos, aínda que logo as críticas fosen, efectivamente, como un pouco condescendientes e un pouco como dicendo, bueno, pero estaban aí e estaban nas exposicións regionais e conformaron un pouco parte das coleccións dos museos desde o principio, non? A veces, como no caso da propia Carmen Corredoira, primeiro con doazóns de obras que logo serían adquiridas polo museo, non? Paseu no Quiñones de León, no Museo de Vigo. Donou unha obra, deixou-na en depósito e, ao final, a principios dos anos 40, o museo comprou-la, non? Bueno, Carmen Corredoira, como moi ben sabe Rosario Sarmiento, noutra das exposicións nas que indagou un pouco na historia das mulleres artistas, foi entrevistada a principios dos anos 40 e destacaba a Carmen Corredoira precisamente a importancia de ter un contexto familiar propicio para a súa formación. Puido formarse porque na familia tiña un contexto favorable que valoraba as artes. Entón, puido ir pronto a clases de pintura e logo acabaría incluso exercendo de profesora, ¿no? Na Escola de Artes, ¿no? Na Coruña. Na Escola de Artes na Coruña. É un caso interesantísimo e que, de algún xeito, tamén reflexa moito esa evolución que fixeron moitas persoas, non só mulleres, tamén artistas, nesta época, os que quedaron, ou as que quedaron, cando foi da Guerra Civil, de pasar dunha sintonía ao Seminario de Estudos Galegos e aos Círculos Galeguistas a ter que asumir a nova realidade e integrarse nas estruturas institucionais da educación da Galicia do franquismo, ¿no? Porque logo integraríase na Academia de Belas Artes, de feito, e foi profesora na Escola de Artes. De algún xeito, un distanciamento, obviamente, dos ideais que amosaba nos anos 20 ou 30, pero obviamente porque as propias condicións tamén, ¿no? condicionan moito, ¿no? Esta realidade, por certo, así para ir dando as primeiras cifras, a presencia de certas mulleres é especialmente relevante, pero, por exemplo, no Museo de Arte Belas Artes da Coruña, pois a porcentaxe é menor dun 10%, a porcentaxe de mulleres artistas no global dos artistas da colección non chega ao 10% no Museo de Belas Artes da Coruña. Outros museos, como o Museo de Pontevedra, de novo, teñen unha historia tamén moi semellante, empezan tamén nos anos 20, a partir do impulso da burguesía, das forzas vivas un pouco, da burguesía da cidade, e amosa de novo un problema que o propio director, cando fixen o estudo, José Manuel Rey, o director do Museo de Pontevedra, me comentaba que, claro, que eran moi conscientes dese problema estructural dos museos nacidos a principios do século XX ou nas primeiras décadas do século XX cunha abrumadora maioría de obra de homes e que é unha lousa moi difícil de levantar, non? Me comentaba, claro, é un problema que eles eran conscientes e proporcionar e equilibrar a proporción entre artistas homes e mulleres
es dificilísimo. Si consideramos que los objetos que conforman la colección deben ser predominantemente pinturas y esculturas. Esa es una cuestión a analizar también. Porque dentro das figuras máis interesantes que conforman a propia colección do museo está Carmen Babiano Méndez Núñez, que era unha persoa que reflexa moi ben ese rol das señoritas de buena sociedade educadas a finais do XIX ou principio do século XX, que, nas que o ensino das artes era moi importante, como se comentou aquí, era moi importante, porque realmente era parte un pouco da súa carta de presentación, ¿no? Saber tocar o piano, coñecer literatura universal, saber pintar incluso. E Carmen Babiano era moi boa pintora, tivo unha formación desde pequena en Pontevedra e era boa pintora. Presentou obra na exposición regional de, creo que, 1880 en Pontevedra, creo. Tiña obra que xa era publicada en revistas, en publicacións, neses anos, a finais do século XIX, pero, cando se casou, acabouse a proxección pública. Foi casarse e acabou a proxección pública. E, finalmente, que seguiu sendo unha persona moi relevante, pero porque as tertulias do ambiente cultural pontevedrés se facían na súa casa. Entón, doou unha gran cantidad de obras ao Museo de Pontevedra, das cales moitas, que se puderon ver nunha exposición fantástica que se celebrou hai dous anos, moitas non eran nin pintura nin escultura, eran mobles decorados, eran habanos, eran telas, porcelanas, ¿no? Porcelanas. Había mobles. Había toda unha cantidad de pezas que estéticamente eran unha maravilla, e nas cales moitas delas tibera intervención a propia artista, pero non eran nin pintura nin escultura. Isto plantea de novo a cuestión de decir, bueno, seguramente hai que recolocar os marcos mentais e decir, bueno, pois se non hai pinturas e esculturas de artistas mulleres, seguramente sí que hai outras cousas moi valiosas e que cada vez se consideran con máis atención, porque é a cultura visual, ¿no? Creatividade, son formas de expansión da creatividade, ¿no? Bueno, o caso de Carmen Babiano, pois eso, é un exemplo clarísimo desa renuncia á vida pública de moitas mulleres que tían unha gran formación artística e que tiveron que, como os decía, pois eso, renunciar porque as propias imposicións sociais tal vez esto, forzaban un pouco a isto, ¿no? Museos como o Museo de Lugo, museos como o Museo Provincial de Lugo, de novo tamén, típico museo provincial formado nestes primeras décadas do século XX, de novo tamén presenta desequilibrios moi importantes. A obra que creo que son en torno a 11%, vamos a ver, de mulleres artistas na súa colección, no, 15%, datos do 2022, de 2022, hai dous anos. Eran o 15% as mulleres artistas representadas na súa colección, pero temos casos, sendo poucas, temos casos moi significativos, como, por exemplo, o caso de Julia Minguillón ou de Maruja Mayo, ¿no? Artistas luguesas ou nacidas en Lugo, casi nos mesmos anos, polos mesmos anos, sí. Cun tipo de pintura dun carácter moi, moi diferente unha da outra. O caso de Julia Minguillón, temos esta obra que non é da colección do Museo de Lugo, é da colección do Museo do Reina Sofía, é da colección do Reina Sofía, que están, bueno, creo que están intentando por agora conseguindo que quede a obra en Lugo, e que é unha das obras máis significativas tamén un pouco da pintura destes anos, porque reflexa moi, moi ben ese clima un pouco da posguerra, non? Bueno, esta pintura é especialmente interesante e é importante que este en Lugo, de feito, porque reflexa un pouco esa realidade das mulleres que se dedicaban ao ensino e as mulleres que se dedicaban á pintura. Julia Minguillón pudo desenvolver unha actividade intensa dedicada á pintura, en pleno posfranquismo. A veces temos moitos tópicos, ¿no?, en relación con esa época ou a relación do franquismo coas artes, e a veces sorprende que a presencia de mulleres pintoras era máis habitual do que pensamos.
Esta obra, de feito, foi a primeira, foi a que levou a primeira medalla de ouro na Bienal, na Exposición Nacional de Belas Artes, despois de acabar a Guerra Civil. Foi unha muller que levou esa a medalla de ouro. Obviamente, unha pintura realista, o tono es, obviamente non era de vanguarda, obviamente, non? Pero sorprende, sorprende precisamente que esa medalla, esa primeira medalla, a medalla de ouro, se lle concedera a unha muller, non? Por unha representación dunha muller traballando. Tamén, non? En pleno franquismo. Eu teño unha teoría, que puse un pouco, unha hipótese, perdón, que puse no artigo, e é que, bueno, por un lado, a realidade de, por exemplo, das mulleres pintoras era máis ou menos habitual, ou se entendía que era máis ou menos habitual dentro dos contextos da sección femenina, era un dos labores que facían as mulleres da sección femenina, da falange, e que era, de feito, unha das vías de escape que tiñan algunhas mulleres para poder desenvolver o traballo fora da casa, e que, segundo a miña hipótese un pouco, o propio franquismo puido querer dar un pouco unha imaxe de que apoiaba a educación, de apoio á educación, de un pouco de soporte un pouco a esa educación popular, cando todo o mundo sabía que ese fora un dos grandes logros da Segunda República, ¿no? Que a imaxe típica do pabellón español da Segunda República coas fotomontaxes de Josep Renau de educación, ¿no? do ano 37 exhibía un pouco os logros da Segunda República na instrucción popular, na extensión da educación, sobre todo nos ámbitos rurais, ¿no? Pudo ser un pouco tamén un pouco, creo que pode ser algo de, pudo ter algo de influencia tamén, ¿no? Un pouco unha especie de intentar presentar unha imaxe de que o franquismo tamén apoiaba a educación. Bueno, en todo caso, sería outro dos exemplos un pouco de incorporación de mulleres que de algún xeito tamén eran coñecidas ou bastante coñecidas no ambiente cultural do Lugo da posguerra e que son artistas eso, que puderon ter unha importancia grande neses anos, pero que no reconto global sigue conformando un pouco esa minoría do 15% de mulleres na colección do museo, ¿no? Tamén na propio Museo de Lugo, outra das importantes figuras femeninas representadas era Maruja Mayo, que todos sabemos eso, que tivo unha relación con Galicia pues, bastante esporádica, porque tamén realmente desenvolveu a maior parte da súa carreira fora, pero efectivamente que sí que varias das obras que están no Museo de Lugo foron, de feito, doadas pola propia artista, porque gozou dunha bolsa de estudos da Deputación de Lugo, ¿no? Que foi a que lle permitiu ir a Madrid a estudar, ¿no? De feito. Entonces, algunhas das obras son devolución, por así decirlo, de ese non sei por que está roto isto, está como partido. Está partido. Sí, non sei como... Bueno, quedou mal así a conversión, igual o PDF ou así. Bueno, hai algunhas obras, non demasiadas, pero o que puderon conseguir. O caso é que, e así xa un pouco me ia adentrando nos museos de arte contemporánea, Maruja Mayo tamén me sirve para, un pouco como exemplo da presencia das mulleres en museos xa que se van ir orientando cara a arte contemporánea, como era o Museo Carlos Maside, un museo promovido por Luis Seoane e Díaz Pardo, e que se creou no ano 70, no 1970. Un museo dunha trascendencia histórica tremenda, que creo que canto máis pasan os anos, máis importancia se ten que dar, porque realmente foi pioneiro en todos os sentidos, especialmente o tema da recuperación da memoria histórica, en pleno franquismo, o labor de Díaz Pardo e Luis Seoane foi impresionante, pero nos atopamos con as cifras de artistas mulleres moi pequenas. Curiosamente, sorprende un pouco, facendo o reconto, poden facer o reconto antes de ter acceso un pouco ao catálogo oficial da Xunta, sí, que fixo a Xunta, cando empezou o proceso de incoación do BIC, e a partir dos estudos de Inmaculada Real, precisamente do libro de Inmaculada Real sobre o Museo Carlos Maside, atopamos que ten un 8% solo de mulleres artistas. E é curioso porque figuras como Maruja Mayo e como Julia Minguillón non teñen especial protagonismo no Museo Carlos Maside, e incluso no primeiro folleto que editaron no ano 70,
presentando a obra da colección Carlos Maside, non lle dan demasiado espacio nin a Maruja Mayo nin a Julia Minguillón. Seguramente tamén ten que ver por cuestións ideolóxicas tamén. Quero decir, Julia Minguillón, por cuestións ideolóxicas, claramente, porque tiña bastante relación co ambiente da Falange, ¿no? Cos ámbitos da Falange, e tal vez Maruja Mayo, porque tamén estaba moi desconectada neses anos, moi afastada dos núcleos culturais galeguistas, que eran, ao final, os que forneceron o núcleo da colección do Carlos Maside, ¿no? Que eran os núcleos do galeguismo, moito del que se exiliara. Maruja Mayo nunca estivo moi involucrada nos círculos galeguistas, especialmente cando se marchou a América. Tal vez por eso non fixera un especial esforzo en achegarse máis a súa figura. Pode ser un dos motivos, non? Este é un pouco o resumo da taboa na que fago un pouco o resumo da presencia, da porcentaxe das mulleres según a investigación que fixen. E podedes ver que nos museos provinciais e municipais, Coruña, Vigo, Lugo, Pontevedra, as porcentaxes andan en torno a 6%, 15% de mulleres no que é o total da colección, ¿no? En torno a 6, 15%, cifras moi baixas, moi baixas, en 2022, pero que tamén hai que ter moi en conta tamén o que, eso, que comentaba pues, o exdirector do Museo de Pontevedra, deses problemas estructurais dos que parten, ¿no? De que unha boa parte da colección xa está feita, e está feita a principios do século XX e con un determinado tipo de parámetros, ¿no? Nos museos de arte contemporáneo, quitando o caso do Museo Carlos Maside, un caso moi especial, a proporción sube, xa, o CEGAC, o que tiña unha proporción maior neste ano, polo menos no 2022, agora mesmo habría que refacer seguramente, ¿no? As contas, ¿no? Pero no 2022 era o 29%, xa, casi chegaba o 30% do Museo Carlos Maside, e logo tiña tamén unha presencia importante na Fundación Rosón de Arte Contemporáneo, de Carlos Rosón, o 25%. De algún xeito destacan sobre o que é o resto dos museos, pero, efectivamente, seguimos vendo que ainda hai moito que facer, ¿no? Moito que corregir. E a Fundación María José Jove, esas últimas coleccións que poño non centraron a miña análise, pero, bueno, agradezo, especialmente agora tamén que está Susana tamén da Fundación María José Jove, tamén por todas as facilidades para investigación, porque todo, pedindo os datos e tal. E, como ben me comentaba en unha ocasión, é moi interesante ver que tamén nos últimos anos sí que se fixe un especial esforzo para incrementar a presencia femenina, da presencia das mulleres na propia colección, ¿no? Que tamén chegaría ao 19%. Claramente se ve que a conformación das coleccións que xa naceron como coleccións de arte contemporáneo, obviamente, pues, está a casa máis, un pouco a presencia maior. Non sei como vamos de tempo. Vamos ben. Sí, vamos ben. Vale. A 6:30 podemos... Ben. 10 minutos. Vale, perfecto, moi ben. Pois, o Museo de Arte de Contemporáneo, por tanto, pois eso, a presencia xa se empeza a ver máis importante, a presencia de artistas mulleres, pero, efectivamente, con moito traballo aínda que facer, ¿no? Nos últimos anos, algunhas exposicións tiraron do carro, e de algunhas exposicións realmente permitiron incrementar tamén un pouco as coleccións as obras de artistas mulleres. É o caso, por exemplo, de dúas exposicións, e hai que falar precisamente de como Galicia foi pioneira, de algún xeito, no territorio español, ¿no? A periferia, que se comentaba aquí antes, ¿no? A veces a periferia vai por diante. E iso comenta Patricia Mayallo e Olga Fernández, o comentan no texto de Genealogías Feministas del Arte, a exposición do MUSAC. Algúnas das principais exposicións de temática de xénero feitas en España a principio do século XXI, na primeira década do século XXI, se fixeron non en Madrid nin en Barcelona, sino en Valencia, en Galicia e no País Vasco, en Andalucía tamén, ¿no? Exposicións como Radicais Libres, de José Manuel Buxán, no Auditorio de Galicia, A Batalla dos Xéneros, de Juan Vicente Aliaga, no CEGAC,
no 2007, creo que foi. Radicais Libres, creo que foi 2 anos antes, creo, en 2005, creo que recordar. Sí, antes, sí. Despois, en todas partes, Política de la Diversidade Sexual, 2009, ¿no? 2009. Algúnas das exposicións tiraron do carro e permitiron que entrara obra, como, por exemplo, a da brasileira Ana María Maiolino, que está na colección CEGAC, ¿no? Unha artista brasileira, que foi unha das artistas que se expuso na exposición A Batalla dos Xéneros, que foi unha exposición moi ambiciosa, que abordou esas orixes, ¿no?, da arte feminista e posicionada e activista, ¿no?, nos anos 70, a nivel español e internacional, planteando un diálogo moi, moi interesante entre o contexto español e o contexto internacional, e unha exposición que, aparte, que contribuiu moito na recuperación de figuras como Esther Ferrer, Fina Miralles, incluso Juan Hidalgo, ¿no?, artistas que por eses anos estaban empezando a ser objeto de interés e esa exposición foi moi importante para darlles visibilidade. E puderon entrar na colección do CEGAC tamén algunhas destas obras, ¿no? É moi importante destacar, polo tanto, ese papel un pouco de cuña que fixeron as exposicións, a programación expositiva, ¿no?, desde este cambio de século, sobre todo, ¿no?, de finais dos 90, principios dos 2000, foi un pouco unha cuña que permitiu que os propios discursos e as narrativas dos museos se foran achegando ou asimilando un pouco, foran estos debates, ¿no?, que se ordían, e esta presión social en torno á necesidade de rescatar figuras de mulleres, pero de atender tamén as loitas feministas, ¿no?, en todos os seus sentidos, ¿no? O Departamento de Educación, en moitos casos, foi aínda máis pioneiro, casi. Moitas veces, o Departamento de Educación dos museos foi unha das vías nas que entrou esa renovación. Desde o propio Museo de Pontevedra me comentaban, ¿no?, decían, ¿no?, que aquí realmente empezamos a facer itinerarios, rutas pola colección, dosieres pedagóxicos enfocados á cuestión de xénero, porque a propia xente non lo pedía, especialmente os colexios, especialmente os centros educativos, cando viñan cando veñen a facer as visitas, nos preguntan, e as mulleres? A propia sociedade civil, polo xeral, é a que tira do carro, casi sempre. E as institucións, pois, se van adaptando, mellor ou peor, pero se van adaptando. E moitas destas transformacións comezan a dar precisamente nos departamentos educativos, ou porque tamén hai persoas implicadas no propio departamento educativo, nas cuestións da loita de xénero, e que poden ter ou sentirse como con máis liberdade, porque de algún xeito escapa un pouco dos protocolos administrativos e das decisións que poden depender de outras instancias, e de algún xeito esa axilidade pode ser, tal vez, propiciar esa entrada e esa asunción dos novos discursos, ¿no? Esta obra de Luis Brullás, xa para ir rematando, da colección María José Jove, tamén un pouco, pois, tamén outra das grandes pezas, ¿no?, significativas. E nada, para rematar, pois, tamén quería destacar que nesta loita, un pouco neste traballo un pouco, ¿no?, de desmontaxe dos discursos, dos relatos, ¿no?, un pouco que viñan heredando os museos, é fundamental neste proceso o traballo precisamente dos comisarios e as comisarias. E, de novo, Rosario Sarmiento, teño que destacar que foi unha das persoas que realmente máis traballou en Galicia para a recuperación de mulleres esquecidas e, de algún xeito, recuperar relatos ou conformar relatos con esas pezas que faltaban moitas veces, ¿no?, nas historias da arte, ¿no?, nos relatos da historia da arte e nas coleccións dos museos. Esta investigación, porque é investigación, ainda que este feita fora do museo ou da academia, é investigación seria, é un dos valores que está facendo, de algún xeito, que tirar do carro e remodelar os discursos, ¿no?, da historia, ¿no? Eu sempre digo, eu son historiador da arte, sempre digo, non hai unha historia. Non hai unha historia de arte. Cada vez que se dice, non, é que a historia di isto, a historia de arte é así, é asá, non? É que non hai unha historia de arte. A historia está continuamente nun proceso de debate e de transformación. E, moitas veces, gracias ás iniciativas que se fan fora da academia, se volven os ollos cara a outros ámbitos e se teñen que renovar os discursos. E se acaba renovando os discursos, non? Entón, Rosario Sarmiento, Xosé Manuel Buxán, coas exposicións pioneiras sobre xénero, Radicais Libres, foi
dunha radicalidade tremenda para o contexto galego da época e español, ¿no? Por esa búsqueda un pouco dentro do ámbito do colectivo LGTBI, cultura queer, un pouco, e de algún xeito, pois, tivo unha trascendencia moi, moi importante esa exposición. Ou outros comisarios, como Olveira ou Manuel Segade, ¿no? Que tamén no tempo no que estiveron na dirección do CEGAC, Manuel Olveira tamén tivo un impulso moi claro para o tema dirixido ás temáticas de xénero, ¿no? Mm. Temática de xénero, que logo continuaría Manuel Segade pois, en Móstoles e agora supónse que no Reina Sofía, ¿no? Tamén, ¿no? Pero, sobre todo, creo que hai que destacar tamén ese papel, aparte da presencia da porcentaxe de obra das mulleres artistas nos museos, hai que destacar esa relaboración das narrativas que saen moitas veces dos departamentos de educación e de certas figuras, especialmente comisarios de exposicións, que son os que están renovando relatos e proporcionando eso, aportando novos relatos aos propios museos, ¿no? E, de algún xeito, un pouco ese é un pouco o gran reto que un pouco queda por diante, ¿no? Ese reto é que vayan como máis acompasados a política de adquisicións e os programas dos museos. Porque tamén un pouco resultados un pouco deste estudo, pois tamén constata que se van correcindo moi lentamente os desequilibrios, pero moi lentamente, pero que van máis rápido, a impresión é que van bastante máis rápido, van máis avanzando de xeito máis decidido as programacións tanto de exposicións como dos departamentos educativos ou de mediación. Que o impulsa máis forte neses outros ámbitos. Vanse correxindo, parece que os datos parece que indican que sí, que se está adquirindo cada vez máis obra de artistas mulleres, pero non o suficiente. Habrá que ver por qué non o suficiente. E aí eu penso que hai causas de todo tipo, desde motivos económicos, porque seguramente coincidiu esa fase de algún xeito de sensibilización que puido entrar nunhas institucións máis que noutras, pero que sí, que é evidente no mundo dos museos, coincidiu coa crise económica 2008-2009, que foi un palo tremendo para os orzamentos dos museos, eso limita moitísimo a política de adquisicións. Están as inercias dos propios museos, moitas veces os propios museos teñen unhas inercias e unhas lóxicas que a veces tamén fan que o propio personal se xa reacio a comprar e a apostar e a comprar máis decididamente obra de artistas mulleres. Non sei, máis factores que seguro que se me escapan, ¿no? Pero bueno, pues nada, isto era un pouco a presentación e nada, o resume e nada, pues, logo, pues, espero que sino que pues, se de interese e se queredes eso, ver o artigo pues, se pode descargar así para ver un pouco con máis detalle tamén. Bueno, Miguel Anxo, moitísimas grazas pola túa ponencia e non sei se alguén quere facer alguna pregunta, senón pasaríamos a un pequeno descanso e despois Miguel Anxo vais a incorporar a última mesa redonda, co cal tamén poderíais preguntarlle. Comentar unha cousa que aludía a Miguel Anxo, que era si non se podían comprar pinturas e esculturas, que había outro tipo de obras que sí se podían comprar, ¿no? No caso desta artista que comentabas do Museo de Pontevedra. A verdade é que hai xa un cambio moi decisivo nos museos de que as coleccións non só teñen que conter obras de arte, sino tamén outro tipo de elementos que poden ser documentos, libros, edicións e outro tipo de obras de arte que non son ni pintura, escultura, fotografía, sino que poden ser texidos, poden ser outro tipo de cerámicas, outro tipo de traballos. É verdade que por exemplo, nos museos públicos onde hai comisións de valoración é moi estricto este tema de distinguir o que é unha obra de arte de outro elemento que en realidad é moi importante e decisivo para as coleccións.
De feito, esta idea do arquivo, de introducir o arquivo no museo, permite, justamente, poder ampliar o horizonte tamén para abordar obras de artistas que son que están fora de pequenas, ¿no? Entón, pensaba, por exemplo, no caso do século XVIII, unha pintora veneciana que é Rosalba Carriera, que é unha pintora que comenzou en unha ten unha enorme sensibilidade, unha artista hoxe moi ben considerada a partir dos seus pastéis. Son retratos a pastel onde chega a unha maestría realmente importantísima. Era acabou en Viena, pero era comenzou pintando miniaturas de medios que se fixo riquísima pintando miniaturas en tabaqueiras. No que eran as caixiñas onde os turistas do Grand Tour levaban o seu tabaco, ¿no? Entón, ela facía este tipo de decoracións das tabaqueiras e foi chamada a corte de Viena precisamente a partir desta fama que ela obtivo. Es decir, a partir dun detalle que en aquel momento non era considerado gran arte, pero le abriu a porta do gran arte. E hoxe hai, non sei, por poñer un exemplo, na Galería da Academia hai unha parede con unha escolma de unos 20 retratos al pastel que son unha maravilla. Sí, e tamén o caso de Rosario Weiss, por exemplo, a dibuixante esta que recuperou a Biblioteca Nacional, unha exposición extraordinaria que, bueno, era a hijastra de Goya, e eran todo pequenos dibuixos, é dicir, cosas casi de miniatura, o caso de Lolita Díaz Baliño, por exemplo, ¿no? Poden ser exemplos. Bueno, non sei se hai alguna pregunta máis. Bueno, pois entón facemos un pequeno descanso de 10 minutos e continuamos coa seguinte mesa redonda. Moitas grazas. Gracias.